Vayamos unha pregunta. Disculpade o meu retraso en poñerme a falar, porque estaba buscando os papéis, evidentemente, era a miña intervención, a terceira e non a primeira, e por eso tiña que recompoñer a situación para intentar explicar a nosa pregunta. Bueno, unha vez máis, traemos a comisión un debate que non só se deu nesta comisión moitas veces, sino que está na propia rúa. A situación dun sector da pesca galega que está sendo fortemente atacado polas decisións do Goberno central e que, dende logo, nos creemos que o objetivo parece ou semella que poñer en dificultade a pervivencia no tempo deste sector. Nos temos formuladas tres preguntas que coñece a persoa que vai a responder, están por escrito e nos gustaría que se comentase, pero, evidentemente, os feitos acontecidos no día a día, nos últimos momentos, teñen mudado a situación e nos gustaría que tamén se contestase as cuestións que agora en boche vamos a plantear. A primeira cuestión é que, dende o noso grupo, trasladamos a Unión Europea unha pregunta ao respecto do reparto de cuotas no interno do Estado e nos sorprende que a resposta do Comisario Europeo de Pesca sexa que, dende o Estado, non se están a cumplir os requisitos de reparto interno de cuotas. Porque a propia resposta que a Alternativa Galega de Esquerdas lle dá o Comisario Europeo de Pesca é que os criterios sociais e socioeconómicos que teñen que ter as repartos de cuotas do Estado, pois no Estado español non están suficientemente explicados. E, dende logo, parece que é así cando estamos nunha situación donde que a flota do cerco galego é a máis importante do conxunto do Estado e, en cambio, apenas recibe un 25% da cuota. Non só iso, nos últimos tempos, de respecto do ano pasado, hai unha reducción, nos creemos importante, cando a situación anterior xa era de dificultade e impedía o normal desenvolvemento dunha actividade económica que dá pois moitísimos postos de traballo no noso país. Falamos que entre directos e indirectos estamos sobre os 6.400 postos de traballo e que moi poucas industrias deste país son capaces de generar esa actividade. Por tanto, a primeira cuestión que nos planteábamos e que queremos decir e que tamén ten que ver co resultado da xuntanza que onte a conselleira mantivo con representantes do sector é si xa o goberno galego abandonou a necesaria reclamación de incrementar as cuotas para a flota galega. Parece que o goberno galego solamente pon encima da mesa unha vía de saída á situación que a mellora da comercialización. É evidente que os datos e cifras de venta e de precio acadado por kilo son moito menos importantes que en anos anteriores, eso é un problema, pero o verdadeiro problema é a cantidade de pescado ou de peixe que poden pescar os nosos cerqueiros e que, por lo tanto, eso teria que ser o objetivo definitivo. A primeira pregunta, por lo tanto, non sea se vostedes teñen xa abandonado esa idea ou esa necesidade de reclamar perante o Estado un reparto equitativo e que, polo tanto, o criterio de históricos non sexa o fundamental para a nosa flota. Esa é unha pregunta clara e concisa que nos gustaría que se pusese encima da mesa. A segunda cuestión que planteamos é se tamén no conxunto do Estado se ten renunciado a reclamar perante a Unión Europea unha igualdade de trato respecto das cuotas co resto do Estado. Hai que recoñecer que con un maior número de persoas deste sector temos pois apenas o 10% do que teñen outros estados que apenas teñen embarcacións e que o único que teñen é embarcacións de tipo industrial para a pesca desta especie. E, polo tanto, se tamén a Consellería e o Estado ten renunciado a reclamar perante Europa a necesidade de incrementar esa flota e despois que se nos concrete as vías de mellora que vostedes plantean para dar de saída a unha situación que significa que xa este sector se estea a mobilizar en Galicia, porque plantexan que coa situación actual, como todos recoñecemos, e coa cuota que teñen encima da mesa, é prácticamente imposible subsistir. E iso é evidente. Cando temos o maior número de pescadores e o maior número de mariñeiros dedicados a este sector con respecto do Estado, apenas recibimos o 21,22% da cuota que ten o Estado. Iso debería de explicarse, se non é que unha vez máis a flota galega é moeda de cambio de outros intereses económicos e políticos do Partido Popular no conxunto do Estado. Que casualidade que cando se trata de reparto de cuotas internas no Estado sempre se xa a flota galega a que xa se perxudicada. Si para a flota galega o peor é o reparto de históricos, resulta que o Estado recoñece o reparto de históricos. Si
para a frota galega, o peor, o reparto socioeconómico, resulta que ese é o que se adapta, como en outras pesquerías donde isto se muda, e sempre se muda de feito que a flota galega se sea perxudicada. E levamos demasiados anos con esta situación, con unha situación de falta de responsabilidade política e de acumular perdas do sector e acumular perda de postos de traballo. Por tanto, as nosas preguntas son claras. Eu vou a deixar o debate para a resposta despois, a seguinte, porque nos queremos saber, primeiro, en que se concretan esas vías que vostedes plantexaron onte o sector, porque o coñecemento que temos non é máis que unha declaración de intención. Segundo, que objetivos van a marcarse na negociación co Estado para mellorar a situación do reparto interno, e, en tercer lugar, si vostedes siguen xa abandonando a necesidade de reclamar perante a Unión Europea un reparto que permita que no Estado teñamos máis capacidade de pesca neste sector. E unha cuestión, a última, digamos que, resolución da Unión Europea ao respecto da unificación de cuotas de varios barcos en un, tamén significa unha situación concreta que pode ter consecuencias importantes para o sector. Queremos saber cal é o plantexamento que a este respecto ten a Xunta de Galicia e tamén se a Xunta de Galicia ten algunha posición sobre as cuotas individuais transferibles, que para nós, dende logo, serían un risco de pena de morte e, por tanto, nos gustaría saber se sobre esa situación tamén teñen algún planteamento. Gracias, señor Fajardo. Tengo 8 minutos para contestarle al señor Maneiro. Gracias, señor presidente. Señorías, bueno, permítame empezar por agradecer a mesa e, por suposto, señor Fajardo, a flexibilidade tida para cambiar a pregunta. Outras veces me queixo, esta vez creo que de justicia pude reconhecer esa flexibilidade. Eu agradezco. Bueno, vou tentar contestarlle a contestación que teño preparada, as preguntas que facía, e vou na réplica intentar contestar algunhas das preguntas, pero foi unha outra.